Son imaxes do reventón atmosférico rexistrado esta tarde en Verín. Tanto en puntos do interior de Ourense como de Lugo vivíronse momentos complicados. De súpeto as tormentas descargaron con forza en forma de pedrazo e chuvias intensas provocando inundacións. O vento chegou a superar os 100 km por hora e todo nunha xornada na que os termómetros chegaron ata os 36 grados. José Luis Rodríguez Zapatero non consegue desvirtuar os indicios de criminalidade. Así o considera o xuíz. Zapatero convértese no primeiro expresidente español imputado ao declarar na Audiencia Nacional. Alí dixo que non influiu no rescate da aerolínea Plus Ultra. O xuíz non lle impón medidas cautelares. Elévase de 36 a 45 anos o tope de idade para optar aos avais da Xunta para comprar vivenda. Anunciou no presidente Rueda no Parlamento. O goberno galego avala ata un 20% do prezo do inmoble. Unha das obras máis representativas de Castelao, a derradeira leición do mestre, chegou hoxe ao Museo de Pontevedra. O lenzo representa o asasinato de Alexandre Bóveda durante a Guerra Civil. Procedente de Bos Aires, a peza estará exposta desde o 25 de xuño ata o 27 de setembro no edificio Castela. Comezamos, boas noites. A tormenta descargou con forza esta tarde no leste de Galicia. En puntos da Ribeira Sacra, como Chantada ou como Monforte, caeron raios, moita choiva e por momentos tamén Sarabia. Imos ata Monforte, ese primeiro punto onde se rexistraron inundacións en rúas e tamén en locais. Óscar López. Sí, está a ser unha tarde algo complicada na provincia de Lugo, con precipitación xa dende media tarde, que en algúns casos viña acompañada tamén pola Sarabia. Onde máis choveu, como decías, na Ribeira Sacra, no sur da provincia, zonas como Chantada ou Monforte, onde vimos inundacións e, por exemplo, aquí en Monforte tamén afectacións na sala de rayos do hospital. Segundo os rexistros de Meteo Galicia, a 6 da tarde serán 28 litros por metro cuadrado que caeron aquí na zona nunha xornada tamén de contraste climático, porque antes da choiva tiñamos 30 grados nunha xornada onde a Met xa avisaba dende unha da tarde de avisos que levántanse ás 12 da noite. Os trebóns e o pedrazo irromperon nunha tarde que estaba sendo especialmente calorosa en todo o interior galego. Estamos agora na provincia de Ourense, outro dos puntos máis afectados. Vilar de Barrio, María Blanco. Agora temos unha estampa ben distinta a de hai escasas 2 horas, que por un tempo se volveu prácticamente noite o día. A tormenta sentiuse en toda a metade occidental de Ourense. En Vilar de Barrio, onde estamos, a peor rexistrouse arredor das 7 da tarde, cando unha célula tormentosa moi activa deixou precipitacións de intensidade media durante uns 15 minutos. O máis destacado foi a intensa actividade eléctrica. Nun curto prazo de tempo caeron numerosos raios de gran potencia moi preto de onde nos atopábamos, ata o punto de que os tronos facían tremer as casas e vibrar ventás e portas. A tormenta continuou o seu percorrido por boa parte da montaña ourensá, deixando ao seu paso unha notable actividade eléctrica e un ambiente moi inestable. Había aviso amarelo por treboada en toda a provincia de Ourense, no centro e sur de Lugo, ademais das zonas de montaña. A advertencia non só se cumpriu ao pé da letra, senón que a media tarde o aviso elevouse a nivel laranxa. A chuvia caeu con forza en puntos da Ribeira Sacra, como Monforte, Chantada ou Carballeda de Valdeorras, que acumulou máis de 31 litros por metro cadrado. Precipitacións violentas con fortes refachos de vento. ¡Qué locura! Pero que aire! En moitos momentos acompañadas de pedrazo e máis de 5.600 raios. En Monforte as precipitacións provocaron asolagamentos puntuais en rúas do centro que houbo que pechar o tráfico. Os trebóns estouparon nunha tarde na que os termómetros superaron na zona os 30 graus. O aviso laranxa en prácticamente toda a metade oriental de Galicia seguirá en vigor ata medianoite. Estas imaxes que van ver graváronse esta tarde en Verín. É o que se chama un reventón térmico, un fenómeno meteorolóxico extremo que se produce de súpeto e que deixa, como ven, choiva e vento de moita intensidade. En Verín arrancou polas de árbores, voaron toldos polo aire e anegáronse ás rúas.
Un fenómeno que pode chegar a ser perigoso e que vai asociado ás treboadas moi fortes. Teñen todos os detalles, por suposto, desta tarde de tormentas despois dos deportes co tempo, pero imos cun adianto, Noelia, explícanos por que se produce un reventón térmico deste tipo. Pois no caso de Verín é porque as temperaturas foron moi elevadas, chegaronse aos 34 graus, ese aire quente sobe moi rápido cara a supercélula convectiva, é dicir, contra esa nube de convención, de treboada, e non dá sostido que hai nesa nube, é dicir, non dá penetrado, polo tanto, vese obrigado a estender outra vez cara a superficie e ao chegar a chocar contra o chan tense que estender cara aos lados e producese remuiños arrasando todo o seu paso. Por iso vimos voar as polas das árbores e tamén mover colectores nas rúas de Verín. Máis asuntos deste día, a imaxe da xornada é a do primeiro expresidente do Goberno declarando ante a Audiencia Nacional. José Luis Rodríguez Zapatero sentou ante o xuíz para explicar se participou no rescate da aerolínea Plus Ultra. Tamén estaba citado para esclarecer a orixe das xoias que apareceron no seu despacho. Tras 3 horas de declaración, o xuíz non lle retira o pasaporte, pero Sabela Romar non quedou convencido cas explicacións de Zapatero. Sobre iso, Pablo, no seu auto xuízo que ven a dicir é que despois de escoitar durante 3 horas a Rodríguez Zapatero ve os mesmos indicios de delicto que apreciaba antes da declaración do expresidente do Goberno, e unha parte esencial desa dúbida do xuíz está na causa principal, que son as xoias. De feito, a primeira pregunta do xuíz Calama esta mañá aquí na audiencia a Rodríguez Zapatero foi sobre a procedencia desas xoias. O expresidente do Goberno eludiu falar sobre ese asunto e pediulle unha vez máis tempo o xuíz para preparar esa documentación que acreditaría a trazabilidade desas xoias que atoparon os investigadores no despacho do expresidente do Goberno, que están taxadas en máis de 1.300.000 euros. Rodríguez Zapatero asegura que en cuestión dunha semana 10 días poderá dar máis detalles sobre iso. O xuíz Calama non lle retira o pasaporte a Rodríguez Zapatero como pedían as acusacións populares, porque di non ve risco de fuga no expresidente do Goberno, pero iso sí, pediulle a Rodríguez Zapatero un teléfono de contacto e tamén un correo electrónico para poder localizalo se fose necesario de maneira inmediata. É unha imaxe histórica para a política española. O recibimento ás portas da audiencia non foi o mellor. A resposta de Zapatero, saúdo e sorriso. Durante 3 horas respondeu só a preguntas do xuíz e da súa defensa. Primeiro, sobre o rescate de Plus Ultra. Rexeita que exercera influencia para salvar a aeroliña e defende que nunca tivo unha sociedade fora de España. Autoriza a que se comprobe. Sobre a orixe das xoias atopadas na caixa forte do seu despacho e cun valor estimado de 1,3 millóns de euros, pediu tempo para aportar todos os datos. O magistrado sitúao como líder dunha estrutura organizada que cometeu delitos de tráfico de influencias, branqueo de cartos ou contrabando. Nun comunicado, o expresidente defende a súa honradez, asegura que é inocente e pídelle confianza aos cidadáns. Non os decepcionarei, conclúe. O xuíz rexeitou imporlle medidas cautelares como pedía a Fiscalía ou as acusacións populares. Non ve risco de fuga para retirarlle o pasaporte, nin o obriga a comparecer cada 15 días. Zapatero converteuse no primeiro expresidente español en sentar diante dun xuíz como investigado por corrupción. A saída evitou calquera xesto. A mesma hora que Zapatero entraba na Audiencia Nacional, comezaba a sesión de control ao Goberno no Congreso dos Deputados, pero Pedro Sánchez evitou referirse ao expresidente. Zapatero estaba latente este mércores no Congreso. Na Cámara, o PP preguntáballe a Sánchez. El que iba de Gandhi español, ese al que para usted es su faro moral. ¿El señor Zapatero sigue contando con su apoyo o, a partir de ahora, actuaba por su cuenta? Podemos sacaba unha conclusión. Empieza a declarar el presidente Zapatero y cada día conocemos más y más informaciones sobre la corrupción de Leire Díez, de Santos Cerdán, de Ábalos. Y todo el mundo ve lo que es evidente, presidente, que a ninguna de esas personas le habrían abierto ninguna puerta si no fuera porque tenían acceso a usted y al Gobierno. Nos corredores falábase das famosas xoias. Donde salen, quién las regaló, cuándo y a cambio de qué. E das fillas do expresidente. No es normal que sus hijas cobraran 400.000 euros por enmaquetar unos documentos cuando en este país el sueldo más habitual son 20.000 euros. E desde Sumar, socio de Sánchez, custaba encontrar las palabras. Yo creo que el reproche ético ya está desde el punto de vista en el cual cualquier
ciudadano o ciudadana progresista pues no, obviamente, está escandalizado con lo que estamos conociendo del señor Zapatero. Estamos agora en Galicia. Elévase até os 45 anos a idade máxima para contar coa aval da Xunta para pagar o 20% da hipoteca. Anunciouno Alfonso Rueda no Parlamento. Un dos grandes problemas que era ese 20% que a xente xoven non podía achegarse, pide unha hipoteca e que lle está facilitando a Xunta era ata 36 anos. A partir de agora será ata 45. O acceso á vivenda enfrontou a socialistas e populares na Cámara Galega. Gómez Besteiro fala dun problema para moitas persoas. Mentres, Rueda reafirma o compromiso da Xunta con 4.000 novas vivendas públicas. Jesús Fontenla. Sí, hola, que tal? Nesta sesión de control, Gómez Besteiro quixo sinalar o problema do acceso á vivenda para moitas persoas e destacou que hai case 34.000 demandantes no rexistro público. Alfonso Rueda reiterou o seu compromiso de construir nesta legislatura 4.000 novas vivendas públicas e preguntouse ulo están as 183.000 comprometidas por Pedro Sánchez. O problema do acceso á vivenda de Besteiro afecta principalmente os mozos que queren poñer en marcha un proxecto de vida. Nestes momentos en Galicia hai miles de mozos e mozas que non poden facer un plan de vida porque están botando as contas e as contas non lle saen en materia de vivenda. Rueda recorda que os cartos para construir vivenda pública en Galicia son da Xunta nun 90%, sen participación do Goberno central. Oiga, e que ten un Ministerio de Vivenda que nos ten acribillados en todos os medios de comunicación dicindo Ministerio de Vivenda, se queres vivenda fala coa tua comunidade autónoma. Para Besteiro a Xunta utiliza a Pedro Sánchez como disculpa, mentres Rueda lle propón visitar as vivendas prometidas por Sánchez. 8 anos despois estamos falando de que se van a facer 4.000 vivendas. E a pregunta é, evidentemente, que pasou durante estes 8 anos, que se fixo. Eu fallo unha proposta, imos visitalas. E por cada unha que vaya a visitadas que estamos facendo podemos ir ver algunha das 183.000 que dixo Pedro Sánchez que iba a facer. Supoño que ningunha en Galicia. O debate subiu de ton ca voceira do BNG que acusou a Xunta de manter un modelo ineficaz de loita contra os incendios. Ana Pontón dubida de que Galicia estea preparada para loitar contra os incendios este verán e alerta sobre os concellos que aínda non teñen limpas as franxas de seguridade. Que das 276 parroquias priorizadas só fixeran a limpeza das franxas de protección en 70, é dicir, ten o 75% do traballo nese ámbito sen facer, señor Rueda. Rueda recorda que os convenios asinados cos concellos establecen que son eles os que toman a iniciativa de pedir a colaboración da Xunta. Dicen que nos íbamos a implicar cos concellos, por eso asinamos os convenios. Máis de 90% se adheriron. Dobramos o orzamento porque sabíamos que iban a facer falta máis recursos para poder axudarlles. Rematou Alfonso Rueda cun chamamento á responsabilidade de todos para minimizar o risco de incendios este verán. A Fiscalía Provincial de Lugo rexeita arquivar a causa contra o expresidente da Deputación, José Tomé, acusado dun presunto delito de acoso sexual e pide novas dilixencias. A xuíza que leva o caso chamou a declarar como testemunhas outras 5 mulleres vinculadas ao PSDG que puideron vivir situacións semellantes. A Fiscalía rexeitou o recurso presentado por José Tomé e mantén aberta a causa contra el por un presunto delito de acoso sexual. Argumenta que a investigación está nunha fase inicial e que de momento non hai elementos suficientes nin para confirmar nin para descartar o delito. De feito, o Ministerio Fiscal solicita novas dilixencias. Pide incorporar ao procedemento as conversas que o expresidente da Deputación mantivo coa denunciante e a comparecencia de novas testemuñas. A xuíza que leva o caso chamou a declarar 5 mulleres que supostamente puideron vivir situacións similares co dirixente socialista, alcalde de Monforte. A decisión da Fiscalía provocou unha confrontación política na Deputación lucense. O Partido Popular denuncia que José Tomé pediu que a institución provincial asuma os custos da súa defensa. E terá que decir PSOE e BNG, Ana Pontón, Carmena López, José Ramón Gómez Besteiro, Lara Méndez, terán que decir si están dispostos a que os lucenses lle paguemos o abogado a un presunto acosador que ofrecía presuntamente postos de traballo a cambio de editarse con él. A presidencia da Deputación nega que se lle vai a pagar a factura ou que exista un acordo para destinar diñeiro público á defensa de José Tomé.
Sae á luz a declaración da concelleira de Vigo imputada polo caso dos Saltamontes de Matamá. Ante o xuíz, nun vídeo difundido polo xornal ABC, Patricia Rodríguez responsabiliza a policía local. A concelleira de Seguridade de Vigo defendeu ante o xuíz que precintar a atracción era competencia da policía local. Patricia Rodríguez asegurou que descoñecía que os Saltamontes seguise en funcionamento. Localizan al titular de la actividad, le requieren para que cese o ellos adoptan medidas de forma inmediata. Y cuando se niegan a atender a la autoridad competente, en este caso que es la policía local, toman la decisión incluso de precintar. Y así lo han hecho en otras ocasiones. O sea, que la decisión de precintar es de la policía local, no de ustedes, que a mí me consta, sí. Meses despois desta comparecencia que tivo lugar en febreiro, o xuíz decretaba o sobresemento do xefe da policía local. No procedemento únicamente continúan a concelleira e o propietario da atracción despois de non prosperar o recurso presentado por Patricia Rodríguez. No accidente, en 2024, faleceu un home de 36 anos ao desprenderse un dos brazos dos Saltamontes. Máis asuntos. Un de cada 3 españois vai ser de orixe estranxeira en 5 décadas. Son cálculos do Instituto Nacional de Estatística, que prevé tamén que a comunidade máis poboada por aquel entón, en 2076, vai ser Cataluña, con 9 millóns de habitantes por diante de Andalucía. Centrándonos no caso de Galicia, o dato é este. En 15 anos imos contar cun 21% de estranxeiros. Un de cada 5 galegos terán orixe no estranxeiro. E hoxe o Parlamento Europeo aprobou endurecer o regulamento ante a chegada de inmigrantes. Dase luz verde aos centros de devolución en terceiros países para axilizar as deportacións. Estrasburgo, Marcos Sueiro. Que tal, Pablo? Efectivamente, os centros de retorno contan co aval do Parlamento. Trátase de instalacións que poden situarse fora da Unión e que servirán para internar por un período de 24 meses os migrantes antes da súa expulsión definitiva. Estes centros están contemplados dentro do regulamento de retorno, que tamén inclúe a obriga dos Estados de cumprir a orde de expulsión dictada por outro país comunitario. Asunto importante. O Parlamento aprobou a norma cunha ampla maioría. Unha das sedes do Parlamento Europeo está en Estrasburgo. Cal é a razón desta localización, Marcos? Sobre todo Estrasburgo, Pablo, é un símbolo da reconciliación entre Francia e Alemanha tras a Segunda Guerra Mundial. De aí que sexa, como dis, unha das sedes do Parlamento. Convive este moderno edificio no que estamos cunha cidade bella e tamén mestiza. Por exemplo, as casas son exemplos de arquitectura tradicional de Alsacia con entramado de madeira. Outro exemplo é a Catedral de Notre Dame, de estilo gótico, cunha torre de 122 metros, son mesmo as galerías comerciais que danlle cor a unha cidade referente na Unión Europea. Grazas, Marcos. Estamos de novo en Galicia. Deteñen un home en Ourense logo de acoitelar a exmuller nunha vivenda do barrio de San Francisco. A agresión produciuse no interior da vivenda e no portal, diante dos fillos menores de ambos. A muller tiña cortes nos brazos, un pulso fracturado e un golpe na cabeza. Foi trasladada ao hospital, pero non se teme pola súa vida. Os rapaces non sufriron danos. O home fuxiu, pero grazas á colaboración veciñal foi localizado pola policía nun parque próximo. Mentres continúa a busca en Ponte Caldelas do home que onte agrediu a súa exparella e escapou co bebé de ambos. O meniño atoparon pouco despois, pero do pai segue sen saberse nada, Andrea. Sí, Pablo, xa van máis de 24 horas dende que este home de 43 anos agrediu a súa parella, fuxiu da vivenda co meniño de ambos e deixouno aquí nesta casa parroquial. Aquí foi atopado unhas horas despois. Durante este tempo foi activado un amplo dispositivo de busca no cal participaron helicóptero, drons, cans de rastrexo e mesmo axentes do Seprona, pero foi cancelado unha vez apareceu este menor de idade. Agora a Garda Civil continúa barrendo a zona de Ponte Caldelas e arredores para atopar este home. Sospeitan que pode estar no monte ou mesmo que fuxir a través dun vehículo, un home que, por certo, xa estaba en busca e captura por outro delito. Grazas, Andrea. Estamos tamén pendentes dos detidos na macrooperación contra o narcotráfico que se desenvolvía nas últimas horas no Salnés en Arousa. Son en total 14 os detidos e declaran mañá no xulgado de Vilagarcía. Patricia Vilar.
Sí, entre eles están José Benito, Gabriel, Charlín Paz, sobriños do patriarca Manuel Charlín xa falecido, xunto a eles outras 12 persoas detidas, en total 14 que mañá tendrán que prestar declaración diante deste xulgado de Vilagarcía. A policía relacionaos cunha organización capaz de distribuir grandes cantidades de droga a nivel nacional. Foi un alixo de cocaína o que desembocou nunha operación que se saldou cunha vintena de rexistros no Salnés, nun deles, no Corbillón, en Cambados. Un axente da Policía Nacional matou dun disparo a un dos presuntos narcotraficantes. E acaban de quedar controlados os incendios de Padrón e Boborás. No concello ourensán arderon preto de 250 hectáreas. No de Padrón, a superficie queimada foi dunhas 350 hectáreas. O de Xermade, en Lugo, quedaba tamén onte baixo control. Galicia proponse recuperar o liño, un cultivo que foi tradicional durante séculos, pero que estivo a piques da extinción nas últimas décadas. A Xunta e a Fundación Adolfo Domínguez alíanse para poñer en marcha un proxecto que busca impulsar a industria deste tecido en Galicia. O liño galego era coñecido como o mellor de Europa en tempos dos romanos, pero nos últimos 60 anos o seu cultivo quedou para fins artísticos e etnográficos. A iniciativa Polo Liño proponse recuperar as sementes para abastecer a industria téxtil que se ve obrigada a importar este tecido. Como Parque Jurásico, resucitar algo que realmente está, pero que ya no se ve, y para que se vuelva a ver y para que dé riqueza y razón de ser a Galicia con un producto que es excepcional y que, por todo lo que dicen los historiadores, es el mejor lino que ha habido nunca. O acordo entre a Xunta e a Fundación Adolfo Domínguez, cun orzamento inicial de 900.000 euros, prevé crear campos de ensaio das sementes como este no Centro de Formación Forestal que ten Medio Rural en Bergondo. Poucos exemplos da calidade de Galicia pode ser como roupa de calidade feita con liño de calidade e con selo galego. Por lo tanto, poñémonos a traballar e o que pido é que sigamos traballando como a toda agora. Recuperación da marca Galicia Calidade e da idea que buscaba aquel eslogan de Adolfo Domínguez de A engurra é vela, que pretendía precisamente dignificar este tecido tradicional. 8 anos despois de facelo por primeira vez, volve a Galicia a derradeira lección do mestre. A obra Cume de Castelao chega desde Bos Aires para ser exposta durante 3 meses no Museo de Pontevedra. A derradeira lección do mestre saiu hai 8 días do Centro Galego de Bos Aires. Monitorizada en todo momento, chegou o martes ao Museo de Pontevedra. Despois de 24 horas de aclimatación dentro da caixa, a restauradora do museo comproba que a obra Cume de Castelao non sufriu danos na viaxe. Es una satisfacción ver que la obra llega en perfecto estado, en buenas condiciones. É a segunda vez que o Centro Galego de Bos Aires permite traer a Galicia unha das obras máis simbólicas da nosa cultura. Somos orgullosamente hijos de la emigración gallega en Buenos Aires, y así como esa emigración arropó a Castelao en su exilio político, hoy está aquí el cuadro para que todos los gallegos que lo deseen arropen su obra y la vengan a visitar. Pero desta volta non se exporá en solitario, senón no edificio Castelao do Museo, dialogando coa maior parte da obra do autor. Seminarios e conferencias axudarán a contextualizala. Afondar no nome de Castelao, na figura de Castelao, esa figura poliédrica como artista pero tamén como político. Segundo, afondar na memoria histórica. Temos que recordar e temos que saber que aquí se está falando do asesinato de Bóveda. Un homenaxe ao político nacionalista asasinado por defender as súas ideas e unha denuncia da violencia e a guerra. Estará aberto ao público entre o 25 de xuño e o 27 de setembro. Luarna Lubre, en plena celebración dos seus 40 anos de folk galego, acaba de presentar na Coruña o seu último traballo. Trátase dun libro disco titulado Lubre, na honra dese concepto que espallaron polo mundo adiante e que conseguiron introducir no dicionario da Real Academia Galega. Esa definición de Lubre é a seguinte: bosque sagrado onde os celtas celebran os seus rituais relixiosos. Con Luarna Lubre marchamos. Que teñan unha feliz noite. Ata mañá.